Pois comezamos este terceiro directo previo ao principio deste Depor Zaragoza, este partido entre Chousita e JRA, logo da derrota in extremis anterior fronte a Real Sociedade, un Chousita que gañou de forma contundente na xornada número 1 fronte a JRA, que está sen puntuar, Barreiro. Sí, está sen puntuar de momento o xogador do Zaragoza, con 2 minutos e medio por diante para que comece este encontro. Xa imos gañándolle minutos ao reloxo, xa sacamos 10 minutiños de adianto, o cal vennos maravilloso, porque mira, así acábasenos tamén antes, estamos a disfrutar moitísimo, pero obviamente, pois mira, así non acabamos tampouco tan tarde. A xente tamén pode cear tranquilo, sabendo que Chousita, aquí o digo, vai estar na seguinte ronda. Eu digo aquí xa, victoria ante o Zaragoza. Non o queres gafar, pero non o quero gafar, de xeito contundente. Pero eu digo claramente Chousita next round. Veremos que 11 vai presentar Chousita, se hai algunha variante. Non creo. Non crees? Non creo. Creo que, basándome no que lle deu nestes partidos, non é como na anterior xornada, na primeira volta, entre comillas, que pasou fai 2 semanas, na que sí que o dicíamos que non estábamos a ver a Jacobo cómodo, contento co xeito de xogar, con como estaba a ser o meta, porque recordemos que como en todos os xogos de eSports, a meta é moi importante, o como se xoga, que xogadores están máis rotos, que xogadores son menos útiles, e creo que para este momento atopou un bo 11, con boas combinacións, a verdade é que estamos vendo a un Vinicius menos xerador de ocasións, pero moito máis finalizador, exactamente. Cruyff sendo, pois, o que era Cruyff, un catalizador, Sigankov sendo unha peza moi importante no momento de partir con esa banda dereita hacia dentro, e a figura de Rivaldo, que xa o dixeron incluso varios comentaristas, nesta segunda volta está a ser un xogador bastante importante, porque case todos os que o escolleron están a ter un bo rendemento. Así que quedan uns segundiños, esperemos que Chousita acabe gañando, impoñéndose a porque JRA. tamén os goles son importantes. Exactamente, así que non lle pedimos 9 como na outra vez, porque tamén igual JRA está noutro momento tamén de xogo, igual dependentes do Leganés. Exactamente. Agora mesmo Leganés creo que descansa, descansa nesta xornada, que en xogue é Real Sociedade versus Huesca. Así que, pois nada, quedan 5, 4, 3, 2, 1, imos con todo con Chousita.
E aí temos a Chousita xogando contra JRA, primeiros balóns neste caso para o conxunto local, o conxunto maño. Aí temos a acción agora de posesión para JRA, un xogador que recordemos estivo a encaixar goleada tras goleada na primeira tanda. Nesta, como dicimos, Chousita querendo pasar de ronda. Aí temos Saúl, primeiros minutiños, parece que de momento o xogador maño non é quen tampouco de facer dano coa posesión a Chousita e pode ser a primeira ocasión de perigo. Correcto, nestes primeiros 3 minutos de partido que quedan atrás, Chousita repetindo esa acción con Chigankov na banda e veremos o que dá de si esta xogada. Ollo, parada importante por parte de Courtois, pero segue a acción de perigo, ten a Cruyff, o xiro de Cruyff, pegalle Cruyff, que golazo! ¡Vamos! Que golazo, Chousita, por amor de Deus! Pois aí temos a primeira acción perigosa do encontro con esa primeira parada de Courtois. O tiro raso está a darlle moitísimas accións, Saúl, ao bo de Chousita, Sí, boa finalización novamente, neste caso por parte de Cruyff, un xogador ben dotado técnicamente, vos apoios aí nesa fase de finalización entre varios xogadores, entre eles Chigankov novamente chave para conseguir este gol. Con este tanto, Chousita de certificar a victoria, recordamos, poríase con 10 puntos. Non sería quen de poñerse de segundo ou primeiro, porque a distancia co resto, salvo que fallen, pois de momento non o permitiría, pero sí que medio certificaría o pase, porque agora mesmo cun empate valeríalle ante o Leganés, a non ser que o Leganés meta candela. A acción agora de JRA acabou fora. Bueno, JRA xa creou máis perigo nesta acción que en todo o partido que tivo na primeira volta contra Chousita. Pode ser boa acción, veremos. Fora de xogo. Cantos goles marcará Cruyff neste partido? Na xornada número 1. Creo que 4, non? 4 e 3 foran de Vini. Un fora de Araujo e o outro solto non... Pois non adiviño agora quen fora o goleador. Bueno, o caso é que creo que foi figura. Sí, foi o que marcara 4 tantos. A verdade é que nese partido foi peza chave. Ollo coa acción, a verdade é que moi cómodo no aspecto defensivo Chousita. Esas figuras de Araujo, de Thuram, de Rüdiger e de Miguel Gutiérrez, que creo que a elección de case todo o mundo reestructurou moi ben. Sí, porque recordemos que nesa primeira volta, ollo coa xogada, bueno, Rivaldo. Oi, que pena que quedou xusto morta esa acción. Bueno, Rivaldo, un ex deportivista. Sí que aí temos un pouco máis de representación do Depor. Recordemos que Rivaldo foi primeiro en España xogador do Deportivo da Coruña, logo sí que tivo esa etapa no Barcelona despois do clausulazo. Temos a acción de JRA, tentaba mover con Zidane, a verdade é que pouco trocou o equipo, neste caso JRA, co que trouxo na primeira volta, porque segue mantendo a xogadores como Carvajal, que non foi moi escollido, a verdade é que no draft pola mairande parte dos xogadores, tamén con Zidane nesa media punta. Esa foi a toma de decisións no draft de JRA, que a verdade é que no transcurso da competición pois non lle está a dar a razón na selección. Non, ainda que outro día neste mesmo partido dixeron os comentaristas que Carvajal, que era un xogador que ia bastante ben para ese lateral dereito, a pesar de non ser unha das seleccións principais. Sí, porque non é un xogador que sexa todo vertiginoso, que por exemplo pode darche noutro costado un Miguel Gutiérrez ou así, pero as cousas como son. A peza de Carvajal é moi defensiva, moi física, de moita resistencia. Pasa que, por exemplo, aquí Chousita optou por ter a Thuram barra Araujo, porque según que partidos pois ponga un de central ou outro de lateral dereito. Entón, pois, a verdade é que nese está a meterse JRA nun pequeno follón, case acaba na liña de gol co balón na portería. Ollo coa recuperación de Chousita, pode ser boa acción, a triangulación que mágoa no último toque que non puido pasar. No momento xa pasou a metade da primeira parte, notase a Jacobo cómodo. JRA pois xa nese punto case con dificultades tamén para xerar en ataque. Sí, e ademais case que diríamos que a desesperada, non? Porque ao final estás con unha situación de ollo, bueno, ollo a salvada que acaba de facer Chousita cun dos xogadores.
Que boa estirada, non atisbo a ver quen foi, creo que foi Araujo. Sí. Pero, mira, xusto cando comentábamos que estaba a costarlle a JRA, pero tamén é o que dicimos, é que JRA ten que ir un pouco máis a tumba aberta por se non quere sair de aquí co casilleiro a cero, que non queda outra para o que defende os colores do conxunto Maño. Porque se non me trabuco é o único dos 8 grupos que está a cero. Estaba empezou a segunda volta con 0 puntos, pero creo que algún conseguiu polo menos rascar rabuñar algún puntiño. Habería que mirar despois deste como acaba, pero bueno, é fácil despois deste descanso. Ollo, boa xogada de triangulación, gol. Gol de Chousita, gol de Vinicius para o Depor. O que estábamos a dicir na previa, Saúl, a figura de Vinicius máis de finalizador que de xerador. Vamos aí a celebración conxunta. Todavía queda tempo nesta primeira metade. Gol importante. Chousita moi cómodo agora de trenzar estes pases. A verdade é que gol importante porque xa tivemos ese sustiño coas dúas accións de JRA. A verdade é que este Vinicius normal que moi roto. Normal que o escollese nas dúas tandas Chousita. Moitísimo ritmo, moitísima finalización, moi bo dribbling. A verdade é que é un dos xogadores con maior media do campeonato. E Chousita que tirou, vamos, sempre os diñeiros polo que é xogador do Real Madrid. Aí temos minuto xa 28, case chegando a media hora. O control de Sigankov, que como aporta Sigankov, a verdade, unha mágoa que non poido continuar nesa xogada de transición. Aí temos a Williams no conxunto Maño tentando meterse cara adentro, deixa a cara a Frenkie de Jong. Frenkie de Jong atopando entre espazos, a verdade que tamén outro xogador que apareceu en todas. Temos gol de JRA, despois de marchar de Courtois. Bueno, a cara de JRA de, bueno, fixen un tanto na próxima no marcador. Aí temos a xogada, marcha ben de Courtois, curta distancias, neste caso conocemos JRA. Pero bueno, non hai que poñerse nervioso, Saúl. Non, ainda que Chousita sí que é certo que está errando un pouquiño máis con esa saída do porteiro nesta segunda xornada. Sí que é certo que no partido fronte á Real Sociedade tivo unha ou dúas xogadas que dependen máis da máquina que do propio Chousita, pero neste caso aproveitase aí JRA para marcar ese 1-2. Tamén unha tiña que ter o xogador. Sí, porque estivo perfecto neste sentido. Sí, é o que dicimos. Ao final Chousita é moito de xogar co porteiro, neste caso con Courtois. En a primeira xornada estivo perfecto. Pero aparece a función da máquina, é dicir, ti por moito que controles pode pasar calquera cousa. O Fermín agora por este perfil pretendía meter aí ese centro. Rivaldo que xa materializou este disparo anterior entre os tres paus, ben detido por parte de Courtois nos inicios do partido. E veremos agora JRA nesta contraprestación. Aí estamos no medio centro coa xogada maña, xogada da capital da comunidade de Aragón. Aí tirando xa de xeografía, aquí damos todas as asignaturas. O disparo, pois mira, fixo co finishing en verde. Non lle saiu a JRA. A verdade é que tamén JRA, hai que dicilo todo, tamén un pouco gafado en algunha xogada, porque podía ter sacado quizáis algunha cousiña máis en todo o campeonato, e pois a sorte tamén ten que favorecer nestes casos. Non está a ver faltas prácticamente. Non, e de feito Chousita aparecía antes na gráfica 6 faltas en todo o campeonato. 6. Son pouquísimas. E tranquilamente, senón a 6-5 na primeira xornada. Sí, tranquilamente. É que no bueno, creo que contra Emre fixo unha ou dúas faltas, pero moi limpo no transcurso de toda a competición, neste caso Chousita, sen amarelas obviamente, porque as 6 faltas cometidas non foron de cartulina. No apartado de goles estaba con 23-18, agora mesmo está con 25-19. 25 a favor, 19 en contra, mantendo esa golaveraxe positiva o bo de Jacobo Chousita, que ten este córner. Ollo coa acción de córner, está moi só, que paradón de Courtois. Pode ser continuación agora por parte de Rüdiger, vai secar a fora neste caso o central, cede neste caso tocando no frontal da área entre De Jong e Sigankov. Ollo con Frenkie de Jong, o a reviravolta, deixa para Fermín con De Jong. Holandés volador. Holandés volador, como lle chaman algúns na retransmisión. A pérdida acaba nos pés de Vinicius Junior.
Tenta aparecer polo espazo. Que ben defende Jacobo, Nas coberturas, sobre todo, verdade? Sí. Hai que estar moi rápido de dedo para facer o cambio de xogador do xeito tan rápido que fai o noso xogador. E a verdade é que de momento pois está... Mira que ben esta, novamente. Sí, é que está a complicarlle moitísimo. Xa lle complicou a vida. E de que xeito a Emre Yilmaz, que recordemos que ten tamén unhas valoracións ofensivas impresionantes. E pese a que rematou 14 veces, solamente puido atopar meta en 4. Tamén hai que poñerlle en valor a defensa. E como acaba... Bueno, acaba de salvarse agora mesmo. Por nada Chousita xusto no descanso, no tempo de lecer. Aí temos a charla co seu adestrador, co seu técnico. No que igual JR acabou con mellores sensacións. Bueno, é que de feito mira os expected goals. Diría que estar isto 3-2. 3-2, porque a claridade das ocasións de JRA foron maiores que as de Chousita. Pero de momento, como dicimos, a victoria por parte do Deportivista, que, como dicimos, tamén hai que poñer en valor que JRA mellorou moitísimo conforme a primeira volta. Tamén notase que hai un pouco máis a tumba aberta, pero a precisión de tiro de Chousita 100%. A isto acostúmanos moitísimo Chousita, non baixar do 80 alto por cento. Porque no partido contra Yilmaz rematou 5 veces e anotou 3 goles. Aí temos os cambios. Cambio de formación. Bueno, máis que de formación de... Ou sí. Sí, está a cambiar tanto as formacións. Recordemos que neste EAFC 25 apareceu dos roles. Entón, tipo de estero medio centro con rol todocampista, pivote organizador, de contención. A verdade é que neste caso, como dicimos, trocando algúns dos postos do 11. De momento con esa victoria de 1-2 que poría moi a favor de Chousita o pase ás eliminatorias. Recordamos que agora mesmo Chousita con esta victoria poríase con 10 puntos. Está o Leganés con 4. A expensas do que ocorra contra o Leganés. Exactamente, porque o Leganés supoñemos... Bueno, que ten un partido menos, porque despois descansa Chousita e xoga o Leganés. Supoñemos que pode gañarlle a JRA. Con iso poríasen con 7. Tería que gañar a Chousita, pero gañarlle de moito. Por iso dicíamos na primeira xornada, fai 2 semanas, que era importante marcar moitos goles fronte a JRA. Exactamente, porque ao final a diferenza pode estar nese 9-1, porque precisamente Chousita e máis Alberto acabaron... Bueno, pois espérate, porque o que está descansando non é o Leganés, e Emre está a descansar o turco. Está gañando o Leganés o Huesca 2-0. Isto suma aínda máis importancia ao partido, porque Chousita, sí ou sí, ten que gañar este encontro e gañarlle a Alberto. Porque Alberto ainda ten, creo que un partido máis, porque xa descansou. Así que moito ollo, moito ollo, porque agora sí que hai que apretar esta victoria polo civil ou polo criminal. Aí temos a acción de Chousita indo cara fora sobre a posición de Sigankov. Sigankov que vai cara ao córner. Aquí ten que ser moi listo e moi pillo tamén Chousita, como está a facer neste caso, que se non hai que arriscar. Seguimos tocando a posesión. Mentres tanto segue correndo o tempo. Aí temos a Sigankov. Que pardón outra vez de Courtois. Sigue neste caso a acción do xogo para o Zaragoza. A verdade é que todo aquel que optou por coller a Courtois, Saúl, boísima elección, Sí. Xa vimos prácticamente todos, atención a esta. Ollo coa acción de Sigankov. No, lateral da rede Sigankov. Está ben seguir neste punto, pero é que o que dicimos é que solamente deste grupo o único que non colleu a Courtois, se non me trabuco, foi Dani Aguilar, que colleu a Oblak. O resto creo que todos colleron o belga, o meta ex do Atlético de Madrid, do Chelsea. Ativou Courtois. De momento case que chegando ao minuto 60. Ainda queda moitísimo. Partidos, como dicimos, a 9 minutos cada parte. Tamén notas a diferencia de xogar a 9 minutos que de xogar a 6. E de momento tratando de atopar un espazo Chousita para meter o que sería, entre comillas, o da tranquilidade. Pero xa sabemos que o resultado 3-1 é un dos resultados máis enganosos do fútbol.
que parece que estás medianamente libre, para nada. Vuelve a aparecer o Zaragoza na recuperación, quere sair Gutiérrez. Aparece neste caso Vini Junior por esa banda zurda. Ollo coa xogada, que boa cobertura outra vez, que ben lida Saúl. A transición neste caso por Chousita. Outro xogador que creo que tamén elixiron todos ou prácticamente todos foi Miguel Gutiérrez. Creo que levan todos. Senón todos, case todos. Eu diría que do 90% escolleu non a... recordo ningún outro que leve outro lateral esquerdo. Sí, neste grupo non. Neste grupo falo. Pero é que o que dicimos moito, non? Neste tipo de drafts importa a calidade do xogador e o que custa. E Miguel Gutiérrez dá moitísimo e aínda por riba, pois dentro do que cabe, é barato. Non é un xogador carísimo, onde hai que gastar os lereles pois moitas veces na portería, na dianteira, ou incluso en algún central, porque recordemos que esta vez Chousita non escolleu ao mesmo Araujo que trouxe na primeira volta, escolleu outro ben distinto. Está a facer axustes, bueno, o Terrea que está poñendo un 4-5-1 en liña. Completamente, con 3 mediocentros. Veremos con que finalidade. 5-4. Bueno, 4-5-1, 5 no medio, pero está a poñer a Carvajal con esa posición de carrilero. Pode ser interesante, guardando un pouquiño máis as costas, pero tendo moita xente polo medio, cunha falta ben perigosa. Esperemos que non saia a prol, deixa pasar os 3, bueno, con 2 lanzadores. Agora veremos se dispara con Lewandowski. Está a xustar moitísimo. Aí vai Lewandowski. Que golazo. Pois golazo de JRA con Lewandowski. Agora mesmo complicándose as cousas a Chousita. Sí, un dos goles do torneo este. Vaya falta. Inapelable. Aí temos a repetición do tanto, o lanzamento. Exterior. Pola escadra, Se non é o mellor desta xornada, top 3 mínimo. Madre mía. Non, a verdade é que é un golazo, Aquí pouco máis hai que engadir o asunto. Agora o que sí hai que anotar o seguinte: depende case todo por gañar este partido, porque agora mesmo con ese 2-0 que tiñamos, a ver se actualizan resultados, pero tiñamos a Alberto gañando 2-0 a Aguilar. A verdade é que Aguilar de momento pois desinflándose un pouco, Tamén o xogador do Huesca, en que obviamente con unha vantaxe 3-1. 3-1. Sí, pero sigue sendo unha vantaxe de 2 goles. E o que dicimos é que Aguilar, o positivo para o xogador que defende as cores do Huesca, é que tiña moita vantaxe con respecto ao resto na primeira volta, porque acabou con 12 puntos, 4 de 4, porque senón agora mesmo estaría meténdose quizáis que un pouco en problemas, pero bueno, con eses 15 puntos xa case que tiña cerrada a clasificación, e de feito agora mesmo ten. Veremos Gilmaz, se debe ser o primeiro. Exactamente. Aí aparece a opción agora mesmo para JRA. O lanzamento acaba con córner tras a parada de Courtois. Importante que aguante Chousita e que volta a dominar o partido. Sí, pero agora mesmo está mellor JRA. Está moitísimo mellor o xogador do Zaragoza. Para salvar Courtois. Sí, é que está a ser agora mesmo MVP do partido. Aí temos de novo a Xavi co pase cara atrás, que dicíamos que JRA non ia querer marchar con 0 puntos. Aí temos o terceiro tanto do xogador do Zaragoza. Pois agora mesmo ponse moi costa arriba a clasificación para Chousita, porque a victoria de Alberto con Dani Aguilar ponos en 10 puntos e aínda ten que xogar contra o xogador do Zaragoza no seguinte encontro. Sí, momento comprometido agora mesmo, que máis do campeonato para Chousita, que está pasando por ese baixón que estábamos a comentar. Ten todavía tempo para cadar este empate ou quen sabe se a darlle a volta ao partido, pero dende logo que ponse moi costa arriba a situación. Isto demostra o que se di moitas veces no deporte:
os rivais que non se xogan nada, os que están precisamente, entre comillas, mortos na competición, Son os máis perigosos, son os máis perigosos porque precisamente está en xogo o orgullo e aí pasa o que pasa. E de feito, Zidane facendo celebración de pedindo perdón. Pedindo perdón. Por qué? Home, por lo punto precisamente de que o mesmo JRA sabe que agora mesmo pues está a facer un pouco de pupa. De feito aí o temos, e que con Lewandowski tamén a fixo. É que un golazo de falta, Sí, no, de momento JRA agora mesmo para os intereses deportivistas sendo pesadelo, a recordar un pouquiño ese penalti de Yuki Seco Valencia, un Valencia que non se xogaba nada, ou como cando se descendeu de primeira división co Valencia tamén. É o que dicimos, os xogadores ao final, dentro de que poidas ou non poidas xogarte nada, aparece a competición e hai que honrala sempre. De momento pois está a saírnos cruz neste partido 3-2 para o Zaragoza. Chousita agora mesmo contra as cordas, quedan 15 minutiños máis ou menos. Non ten que poñer Falta. todo, ir a presionar, cambiar. Bueno, é o primeiro cartón amarelo da competición para Chousita, para Frenkie de Jong neste caso. Fixotrocos. Pois agora mesmo non o... Se non me trabuco, creo que non. Creo que apostou todo Chousita o que tiña no campo, pero bueno, hai que ir con calma. Todo pasa por un primeiro tanto. Vamos, Chousita, vamos. Gol de Chousita, veña que imos 3-3, aínda queda tempo para marcar un cuarto. E que, insistimos, é vital remontar o partido agora mesmo, porque senón ponse todo. Gol de Rivaldo, non? Creo que sí, gol de Rivaldo. Pois quédalle tempo suficiente a Chousita para hilvanar varias xogadas e intentar buscar o cuarto. E agora calma, moi importante. Moita calma. A verdade é que agora mesmo sí que estamos xa, o que dicíamos, cando entras nos últimos partidos, neste caso o penúltimo, xa hai moitas cousas en xogo, xa sabes máis ou menos as matemáticas do grupo, e aquí xa empezan a tremer as pernas ou os mans, neste caso, os menos experimentados, pero temos a Chousita, todo un campeón de Europa neste tipo de torneos, que non vai a dar precisamente o seu brazo a torcer. Imos ver esta. Ataca o Depor, ataca Fermín López, o pase de Fermín pode ser boa xogada, finalmente vai ser saque de banda. Bueno, pois pouco a pouco gañando metros Chousita. Ollo co pase, pode ser boa acción, métese Miguel Gutiérrez ata o fondo da cociña, Miguel deixa para Rivaldo, este para Frenkie de Jong, Frenkie, gol! Gol de Frenkie de Jong para Chousita, para o Depor. Vamos sudar, Sí. Vamos suar, Saúl, porque aquí queda moito todavía. Iso sí, pedimos reacción rápida. E a Chousita, o que dixemos moitas veces, Chousita cando hai que poñerse no modo de presión, actúa que dá gusto, Ahora mesmo Chousita falando co seu técnico, co seu adestrador, a cara de JRA, que JRA recordemos que ven se dan a adestrador este tipo de competicións. Ven só ante o perigo. E agora mesmo Chousita sabendo que pasa todo por non trabucarse, non cometer errores innecesarios, e volvendo á ofensiva a JRA. Que semella que pasou polo momento máis comprometido do torneo. Sí, é que agora mesmo recordemos que co 3-2 para JRA, Chousita estaba prácticamente fora. Prácticamente fora, a non ser que JRA, que recordemos, estamos dicindo aquí tal, pero que JRA aínda ten que xogar contra Alberto, do mesmo xeito que puxo contra as cordas a Chousita neste encontro, pode facelo con Alberto. Así que hai que amarrarse tamén á posibilidade de que do mesmo xeito que competiu e de que xeito JRA, pois que siga no mesmo plan ante o xogador do Leganés. Estamos no minuto 82, entra Sigankov. Ollo coa acción. Boa situación defensiva agora mesmo por parte do Depor. E aquí sendo inteligente Chousita para rabuñar segundiños. Ollo con ese tipo de errores. A verdade é que un xogador como Turán, que non é dos que teñen este tipo de accións, vai ser córner.
O córner que se xoga en corto, aparece Xavi por dentro con Carvajal, aparece a situación dentro da área, ollo con non cometer penalti, boa defensa, segue a acción no pico da área, Xavi metíase ata a cociña o xogador, ex xogador do Barça, e aí apareceu ben Chousita en situación defensiva para recuperar, pode ser a situación de marcar o da tranquilidade. Cruyff, métese Cruyff cara adentro, bicicleta, aparece Cruyff, quería deixala, debería ser falta, non vai ser nada, pero segue Cruyff, ai que magua, apareceu un pel, aí milagreiro, para evitar o que sería o 3-5, demais mover a JRA ao Courtois e quedara completamente en situación delicada. Thuram agora mesmo con cartón amarelo. Bueno, falábamos de que non tiña cartos ata o de agora a Chousita, pero que neste partido xa é o momento de facer este tipo de falta. Estamos no 87. Eu estou que agora mesmo trémeme todo, Saúl, pero confiamos en que a Chousita non lle trema nada. Aparece Thuram, defende Thuram ante a situación de Williams. A defensa de Thuram é espectacular, Sí. Este partido, o resto... Non, é que leva os partidos de hoxe. Para mí, unha das mellores incorporacións Thuram. Sí. Totalmente. Situación de banda, pode ser, agora sí, veremos se pode ser o da tranquilidade. Aparece Rivaldo que quere canear ante Cannavaro, márchase Rivaldo de Cannavaro, quere volver meterse, quere xogar o caneo, non lle sae no último intre, estamos no 91, quedan 2 de engadido. De novo Thuram ante Williams. Que ben Thuram, o de Thuram é unha cousa de locos, de toliños o de Thuram. E quizáis o único xogador que ten a Thuram, ou dos poucos. Ollo, Chousita, queremos tranquilidade, dalle neses últimos intres, sabe Chousita que pasa todo. Tiñamos que rematar así, moi depor. Sí, moi depor, pero ollo co erro, porque pode ser a última acción para o Zaragoza, pode ser vital esta xogada. Aparece De Jong, cede para o interior da área, pode defensa, hai que sacala, Jacobo, saca o Depor, final ante o Zaragoza, sufrideira, e de que xeito por parte de Jacobo Chousita, fixeron os deberes, moi ben xogado por parte de JRA, dende aquí a nosa noraboa, porque fixo sudar, e de que xeito o noso Chousita, pero o importante, Saúl, é que agora mesmo a situación no grupo é de 10 puntos. Iso, por moito que Alberto gañase o Huesca e gañe o Zaragoza, todo pasa polo partido ante o Leganés. Finalísima, e dependendo dos golaveraxes pode valer o empate. E de feito mereceu 5 tantos. Estaría ahora Alberto Beca de verdad ganar este partido para tener opciones de seguir. Cando estamos a ver como está a rematar outro partido que vai 4-2, así que en principio vai ser vitoria de Alberto. Como dicimos, Alberto agora mesmo, xogador do Leganés, que estaría con 7 puntos, aínda ten que xogar con JRA, presumimos unha posible vitoria, pero aínda ten que xogalo, e vai pasar todo, absolutamente todo, polas mans de Chousita ante Alberto. Polo de agora, ese Leganés Huesca se a transcorrer 4-2 no marcador, minuto 77 de partido. Infórmanos que os prazos pois que van bastante en tempo, xe tamén. Non se sabe precisamente cando vai principiar ese partido fronte ao Zaragoza, fronte ao Leganés, que está escaletado para as 9 en punto da noite. Sí que pode haber adelanto, pero non sabemos de momento canto. Depende de todos estes enfrontamentos que vai haber. Agora mesmo, por situación, máis ou menos deberíamos entrar uns minutiños antes, máis ou menos, porque o que podemos dicir é que a xente este pendente alrededor das 8:30, máis ou menos por aí. A partir das 8:30 está dependentes. Xa sabedes, se estades suscritos ao canal do Depor, a canle de YouTube do Depor, dadelle a campaniña se aínda non a tedes activada, e así chega vos a notificación ipso facto cando comecemos stream, porque nesa final sí que sí hai que estar todos, absolutamente todos, con Chousita. Despedimos, Saúl. Agora si pechamos con Chousita, todos e todas, pendentes dende as 8:30. Tentaremos abrir o antes posible. Aí estaremos retransmitindo novamente ese Depor fronte ao Leganés. Veremos que pasa, porque xogas a toda o noso Jaco Chousita, que leva 2 de 3 nesta xornada número 2. Barreiro.